Benvidos a unha nova entrevista de Atlántico Tube. Hoxe acompañanos Arantxa Portavales, benvida, unha vez máis aquí a Atlántico. Un placer. Estamos aquí presentando un libro que sae pois, este xoves, non? Pode ser? Sí, este xoves, día 9. Asasinato no Muiño do Cura, que é a segunda entrega dos crimes de Loeiro. Que inspirou esta nova historia? Pois mira, o primeiro que me veu á cabeza é que tiña gana de facer unha novela sobre a lembranza, sobre que complicado é cando non lembramos, non? Quería facer un personaxe amnésico que tivese problemas para lembrar, pero ao momento funme a unha familia e de repente surdiu a lembranza da miña propia familia en Ardán, preto de Loira, do que é Loeiro no libro, non? Eu son, a miña avoa é neta de cura, morreu no 48, pois que non tiña cartos pa penicilina, e, bueno, toda esa historia empregueina, creei unha familia ficticia do cura, surdiu o espacio, surdiu a historia na cabeza e foi medrando, non? Como medran todas, pero a primeira chispa sí que foi querer facer unha novela sobre un personaxe que tenta recordar e non pode, non? Esa necesidade de lembrar está xa presente na primeira cita do libro cando falamos dun crime dormido de Agatha Christie, no? que moitas veces, o importante que moitas veces cando queremos lembrar non conseguimos, e sin embargo que é importante saber cal é o noso pasado ou non. Bueno, é unha oportunidade para engadir máis capas, non? A esa personaxe da investigadora Iria Santa Clara. Iria Santa Clara é un personaxe que está nun momento vital moi complexo. Para os que leron Asasinato na Casa Rosa saben que é un personaxe que estaba volcado no cuidado do seu home, un personaxe que cada vez se atopa menos na comisaría, con un comisario moi misóxino, con co seu gran apoio na comisaría que era César Araujo, recentemente xubilado, que está buscando o seu sitio, que emprende un novo camiño nesta novela, non? Profundamos moito na súa psicoloxía, pero mantemos ese trío de investigadores, porque creo que xa non podemos falar solo de Iria e de César, senón dese personaxe icónico xa que é a Gestapo, que é a mestra cotilla de Loira, que contribúe un pouco a dar un respiro nunha novela que é dura e cruel por momentos. Como foi para ti ese proceso de recrear os lugares onde medraches nesta saga dos crimes de Loeiro? Realmente, para min, eu nací no País Vasco e crieime no País Vasco. Para min, Loira era o lugar de lecer, de verán, de pasalo ben, non? Pero era tamén o lugar das historias da miña nai, das historias de posguerra, das historias de fame, de traballo, entón, un pouco... Mira, este é o primeiro libro que lle dedico a meus pais, quitando unha pequena lembranza que lle fixen no primeiro libro Microrelatos, é a primeira vez que lle dedico unha novela aos meus pais, que verdadeiramente estes libros están cheos dos meus pais, non? Meu pai era de Ardán, miña nai de Loira, meu pai era bisneto do cura de Ardán, somos os do cura, entón parecíame unha homenaxe preciosa. Ao final Loira significa todo iso, significa o que eu non vivín, non é o que vivín, fíxate, é o que eu non vivín. Eu vivín, meus pais marcharon para o País Vasco buscando un futuro mellor, un futuro no que eu non tivera que aos 12 anos ir ao mar como foi meu pai, ou que con 12 anos eu non tivera que facer 5 kilómetros para vender o peixe que pescaba meu avó, que era o que facía a miña nai, non? E nesta novela vamos falar moito do pasado, do que supoñía vivir nese pobo, neses tempos, nos anos, do que se ponía ser muller nos anos 70 nun pobo pequeno, do suizo moral, do atraso crónico, non? Que non ten nada que ver o que era unha rapaza de 20 e tantos anos, no anos 70 e tantos en Madrid que en Loira, evidentemente que non. Hai un momento en que o protagonista lle di, tes un ollo marrón e outro verde, dille como a Bowie, e ela contesta, e quen é Bowie? Penso que xa se resume todo. Miña nai con 20 e tantos anos, nos anos 60 non sabía quen eran os Beatles, escoitaba a Rafael Fariña e a Manolo Escobar. Estábamos ancorados noutro pasado, que non digo que fose mellor ou peor, pero dende logo non era, se xa España non era un país moderno, dende logo o que era as aldeas, e non estou falando das aldeas galegas, senón das aldeas en xeral, non chegaba ningún tipo, non había ningún tipo de permeabilidade para o progreso, e ademais, neste caso, o pobo, se xa digo que en Asasinato na Casa Rosa era moi pequeno, aquí é minúsculo, quero dicir, a opresión sobre os personaxes é brutal. Bueno, se estás moi cómoda, non? Neste xénero policial,
Estou cómoda porque me permite facer o que máis me gusta, que falar desde dentro, falar de xente mala que fai cousas boas, de xente boa que fai cousas malas, para un pouco intentar entender o que nos pasa pola mente. Gústame falar do que nos pasa, e o que nos pasa está aí. Na outra novela falábamos moito do coidado, nesta novela tamén se fala do coidado, falase do que supón ser muller, do que supón ter o foco en riba, sempre, do que supón que te importe máis o que pensan de ti que ser feliz, do que supón estar na boca da xente nunha aldea pequena, bueno, falase de moitas cousas que estou segura que as miñas fillas non entenden e que igual necesitan que saiban que no ano 74 se te deixaba o teu mozo e todo o mundo sabía que tiveras relacións con el, ninguén che ia querer porque esa eras mercancía de segunda e se che dicía así a cara. Eran os tempos nos que a vida non era fácil, non era nada era doado, pero se eras muller ainda era todo moitísimo menos doado, non? E iso está aí, entón síntome moi cómoda e despois é moi divertido facer tramas, que todo encaixe, nesta novela vai todo encaixado ao milímetro, non? Tes algún referente de abordar a escritura dunha novela negra como esta? A ver, eu sempre digo que non son unha grande lectora de novela negra, son unha grande lectora en xeral. Eu penso que a min aportanme máis os escritores que non son de novela negra que os que non? Porque ao final, se eu leo moitas tramas de moitos escritores, ao final acabo contaminándome moito. Pero a min, bueno, máis aló do noso grande referente que é Domingo, e, bueno, verdade, ahora, mira, veño de ler Álex de Lemaitre, pareceme brutal, xa mo parecera en Irene, perdón, en Vestido de novia. É verdade que hai moitos referentes, pero eu penso que o máis importante, eu penso que se algún mérito teño é que eu acadei unha voz propia, acadei un xeito de contar. Penso que non me podo sair dese ringleiro porque senón mal vamos. Entón, a xente cando chega unha novela miña sabe moi ben o que vai encontrar, vai atopar a miña voz, que é unha voz, non sei se será mellor ou peor, pero dende logo miña. É o mellor que lle pode pasar a un artista. Ti pechas os ollos, escoitas unha canción de Sabina, non é o que mellor voz ten, pero ten a voz de Sabina, igual que a de Serrat, igual que a de Miguel Bosé, non son as mellores voces, pero son voces recoñecibles. Eu penso que a min pasoume un pouco mismo. En esta novela estiven moi cómoda, estiven moi segura, estiven con moita confianza, sentínme moi cómoda contando esta historia, unha historia moi cruel, a que coido que é a miña mellor novela negra, seguro. Falabas Domingo Villar, foi un pouco o que abriu, non? Un pouco o camiño desta novela negra ambientada nos povos de Galicia, non? Sí, bueno, temos moitos referentes e moitas voces, non? En Vigo temos a Pedro, despois en castelán hai moitos referentes tamén de escritores galegos que escriben en castelán, de Loureiro, María Oruña. Eu son grande fan de Ameixeiras, por exemplo, pero Domingo amosounos algo moi importante, que é que dende aquí se poden contar historias que chegan lonxe. Axudounos a reivindicar o noso cara fora, axudounos a perder complexos e, sobre todo, abriu un camiño. Pero o que pasa que eu non podo pensar en Domingo nunca como escritor xa, senón como persoa, e a min axudoume moito, porque para min era un referente, e a súa amabilidade, os seus consellos, o seu apoio, para min foi sempre moi importante, unha perda que non vou a ser eu a que a dimensione, porque xa todos somos conscientes do que supuxo, non? Bueno, xa para rematar, a pregunta do millón, haber un terceiro crime de Loeiro? Bueno, a dúbida ofende. Por suposto, na miña cabeza xa está morrendo xente de xeito cruento na praia de Loira. Pois estaremos atentos a esa próxima novela, pero primeiro haberá que ler esta, Asesinato na casa no Muiño do Cura, xoves 9, para todos os que queiran mercalo en todas as librerías. Moitas grazas por vir ata aquí, Arantxa. Grazas a vos por convidarme unha vez máis. E nos vemos na seguinte entrevista de Atlántico TV.